Vas a aguantar aí todo o vídeo, verdade? Ola, que tal? Benvidas, benvidos a Recuncho Gamer. Hoxe imos facer un breve repaso polos xéneros e polas mecánicas dos xogos. Pero xa que estamos, o que me interesa é buscarlle un nome en galego, porque temos unhas cantas cousas por aí que estamos sempre chamando cousas en inglés que poderíamos estarlle chamando en galego. Así que en algúns casos non vai haber moita cousa que pensar, pero noutros sí que íamos intentar darlles un toque moi noso, moi enxebre. Xéneros que non precisan moita máis cousa, pois os de loita, que poden ser de 1 contra 1, por equipos de 2 contra 2, etc, etc. Plataformas, ou os de conducción e carreiras. Iso sí, non imos forzar. O sea, os xogos de kart non lle imos chamar de carrilanas motorizadas, por darlle un toque máis alá. Aparte que un videoxogo de kart per se non ten que ser con karts. Isto é unha cosa que farei un vídeo xa concretamente sobre este xénero. Imos aló. Un dos anglicismos que se usa a cotío é o de shooter, que é normal sería chamarlle un xogo de disparos. O que pasa é que este xénero é moi amplo. Podemos ter un FPS, que é un First Person Shooter, que aquí quedaría nun de disparos en primeira persoa, o sea, un DPP. Logo teríamos os Third Person Shooters, que aquí nos quedaría como xogo de disparos en terceira persoa, DTP. Dentro dos shooters teríamos tamén os shoot'em up, que a traducción sería un dispara a todo. Xeralmente os shoot'em up tamén se coñecen como mata marcianos. O nome este ven principalmente, creo, porque o primeiro representante foi o Space Invaders e polo xeral asocianse a este tipo de videoxogos que usas unha naveciña e tes que derrotar inimigos. Xeralmente eran alienígenas naquela época, dai quedou de matamarcianos xa para calquer xogo que empregue estas mecánicas. E se nestes matamarcianos tiñamos unha cantidade inxente de proxetís que nos podían dar, entramos no que se coñece como os Bullet Hell, que a traducción literal sería un inferno de proxetís, pero aquí gustaríame aproveitar esas palabras que temos para chuvia, entón usar unha bátega de proxetís ou chuvieira de proxetís. É que entra a traballar agora, que a masa coxins. É o que ten facer vídeos nun espazo de coworking. Logo temos outro tipo de shooters que son os shooter on rails, que aquí podemos chamalo como un xogo de disparo por raíz, porque nese caso temos o noso destino prefixado e non simplemente temos que preocuparnos por apuntar e disparar. E outro subxénero no que ten mecánicas semellantes aos matamarcianos, pero nese caso estamos levando a persoas, serían os Run and Gun, exemplos, o Metal Slug ou o Gunstar Heroes. Neste caso, imos quedarnos ca traducción literal, que sería un corre e dispara. Outro xénero preto a este serían os beat'em up, a este xénero de ir a tortas cos inimigos e ir avanzando zona por zona diferentes hordas de inimigos. Exemplos, o Final Fight, o Street of Rage, o Cadillac and Dinosaurs. Xeralmente, o combate realícese co propio corpo, puñetazos, patadas e chaves. Mais alá de que, ocasionalmente, usamos algún arma. Pois en castelán úsase o termo yo contra el barrio, o cal a min casi me pega máis contra un xogo de básquet que vos ides turnando e cada un tocalle como un rei da pista, sabes? Así que quedándome máis cerca da afección de beat'em up, vou a propoñer un boura con todo, ou bate con todo, ou este que me gusta moito pola polisemia, que sería un andar no lombo. Andar no lombo significa andar aí mallando, e aparte é outra das accións que facemos neste xogo, que é pelexar e andar, pelexar e camiñar, pelexar e avanzar. Co cal, andar no lombo, comprádelo. E o cas dúbidas deste vídeo, despois que hai unha mención arroba en galego e as do digo eu como que non hai outra, vamos. Outro termo que temos é o hack and slash, que como exponente típico que se pon sería o Devil May Cry. A diferencia co anterior é que neste usanse armas, xeralmente espadas ou armas cortantes, porque a traducción sería cortar e regañar. Así que me lo dixas así, nun xogo de cortar e regañar. Outro xénero moi cotizado no que sempre se usa un anglicismo é o do survival horror, co Resident Evil como máximo exponente, e que neste caso imos deixar horror de supervivencia. Outro xénero sería o Endless Runner, que sería, por exemplo, o grelo. Sinto moito, pero non vou deixar este xogo sen superar os 150 metros. Eso é superior ás miñas fotos. Son xogos moi pensados para móviles ou que digamos son xogos máis ben pequenos de traballo de desenvolvemento que consisten en aguantar correndo por un camiño o máximo tempo posible. Neste caso tamén temos esa vantaxe de polisemia, porque corredor é tanto unha persoa que corre como os escenarios polos que imos que son tamén bastante parecidos a un corredor. Co cal é unha palabra que nos serve moi ben para definir un Endless Runner. Así que Endless Runner, corredor infinito ou corredor sen fin. Outro xénero xa moi retro sería o de Ball and Paddle, que serían os que consistían nunha pequena barriña e unha pelota que rebotaba con eles, con diferentes mecánicas como o Pong ou o Arkanoid. Pois neste caso quedanos nun bola e pa. Imos con siglas. Un RTS, que sería Real Time Strategy, pois quedaríanos nun Estrategia en Tempo Real. Un ETR. RPG. Sí, RPG, porque esa letra dice que, a non ser que esa palabra que representa sexa Galicia ou Galiza. No cal temos TVG, BNG, PPDG, PSDG, Raga... No, Raga non. Aí non. Pero neste caso sería RPG.
pois dicir xogo de rol non nos leva tanto e rematamos antes. Ao RPG moitas veces se lle poden meter outras siglas. Se lle metemos un A, temos o ARPG, que sería un Action RPG, que nos queda nun xogo de rol de acción. Se lle metemos un IOTA, quere decir que é xaponés, Japanese Role Playing Game, co que podemos decir xogo de rol xaponés. E se lle metemos de siglas MMO, quedanos o Massive Multiplayer Online RPG, que sería un xogo de rol multixogador online masivo. Ainda que se metemos o masivo, polo xeral imos entender que é online, porque meter a 100 persoas na túa casa para xogar en local pinta que non é unha cousa producente. Aproveitando isto do MMO, imos con outros termos, que non son xéneros en sí, pero sí que definen mecánicas de xogo, como MMO, que sería un multixogador masivo. Temos os Dungeon Crawler, que sería un explorador de alxubes. Lembrade, o xogo de mesa Dragons and Dungeons en galego sería Dragóns e alxubes. Mazmorra non existe en galego. Logo teríamos os MOBA, máis coñecido o LOL, ou o Dota tamén tedes por aí. As siglas traducidas deixaríanos un multixogador online nun recinto de batalla. O que pasa é que cando se usa ese termo tamén habría que engadirse probablemente un de estrategia, porque hai unha certa estrategia neste tipo de xogos todo. E logo temos aventuras como os point and click, que sería un apuntar e clicar, os point and shoot, que sería un de apuntar e disparar, e logo outro que son os Battle Royale como Fortnite, unha mecánica que consiste en que gaña o último que sobreviva, co cal podemos chamarlle un xogo de supervivencia competitiva, pero non un xénero en sí, xa que pode ser un shooter como o Fortnite que citamos, pero tamén temos casos como un puzzle como é o Tetris 99 ou un plataformas como é o Mario 35, na Switch, os dous. Logo temos o termo arcade, que alguén podería decir que serían as recreativas directamente, pero o arcade en sí tamén funciona como unha maneira de entender a xogabilidade canto a que é relativamente sinxelo e directo, e probablemente tamén este vencellada a unha determinada dificultade ou duración dos xogos, e que ese estilo de xogo tamén estivo moi presente en moitos dos videoxogos das plataformas caseiras, co cal non é exclusivo das máquinas recreativas. E ademais arcade é unha parroquia de Soutomaior, así que por que non imos a quedarnos con el? Os party games, pois sería un xogo para festas, que poden ser como xogos tipo karaoke como SingStar, pode ser tipo concurso como o Trivial, ou outros máis clásicos como xogando nunha especie de tabuleiro como o Mario Party. Non sería un xénero en sí, senón un xogo pensado para disfrutar en grupo de modo local. E logo temos os sandboxes, que non é un xénero en sí, é unha maneira de organizar ou propoñer o mundo no que xogamos. E o que deixaría o termo xogos de mundo aberto, aínda que aí sempre pode haber moitos matices. Temos xogos que son super abertos, como pode ser o Minecraft, e outros que se lles considera sandboxes, como pode ser un GTA, estamos máis limitados á hora de modificar o noso entorno. Seguimos tendo moita liberdade nas accións que emprender, pero non transformamos tanto o mundo como, por exemplo, o Minecraft. E por último, quedaríamos cos termos free to play ou pay to win, que refírense a xogos de balde e de pagar para gañar. E que se me preguntades, son modelos de xogo un pouco chungos. Eu digo un pouco porque son moi eufemístico, pero xa me entendedes. Porque son estas mecánicas como douche 5 vidas, se esgotan antes de esperar 10 minutos, ou se queres merca algunhas, filliño. Filliña, vas a estar co Candy Crush esperando, pa que? Entón sí que é un modelo de xogo que desde que están os smartphones por aí saiu pa diante en un pouco tóxico chungo, lúdico chungo tamén. Ata aquí o resumo de xéneros e termos de videoxogos. Hai cousas que non citei como as aventuras, porque son aventuras, e xogos basados en franquías que existen como o xénero Metroidvania, que refires a dous sagas como son o Metroid e o Castlevania, que aí non vou traducir, ou o Roguelike, porque tamén están basadas no Rogue, ou o Souls-like, que están basadas no Demon Souls, que aí xa non ten tanto sentido a traducción. Ou a traducción é, ten un aire a. Que vos parecen estas propostas? Tedes algunha obxección con elas? Tedes algunha proposta máis? Deixeime algún xénero si que vedes que é interesante traducir? Pois deixad aquí nos comentarios. Xa que baixades por comentarios, dadelle o like, e tedes aí o suscribir, e dadelle a campaniña. E lembrarvos que estamos en Instagram, Twitter, TikTok, Facebook. Temos unha nova canle de Discord. En breves estrearemos web, facemos podcast cada 2 xoves na canle de Radio Coruña na cadena SER, e que tamén estaremos polo Twitch esta semana así de Nadal, dándolle un pouco a xogos tipo Nadal, e tamén con algún dos que son os mellores xogos do ano, e tamén algún musical. Iremos así un pouco variando, pero todos xogos así moi festivos, moi lixeiriños. E xa estaría. Saúdos de Iago Gordillo, e coidadevos. Que queres? Non, estou grabando. Non me movas o foco, entropía, xa verás. Que fas? Entropía, podes saber que fas tocando o piano.